Dormir, ter un sono conciliador, sobre todo cando falamos de botar a siesta, que xa por todos son coñecidos os seus beneficios, e hoxe está connosco o noso querido Héctor, que o beso fillo que se trouxo aquí, está como na súa casa, que por outra banda así é o seu plató. Xa, que tal, Héctor, como Moi estás? bons días, Rocío. Pois é que píllames a puntiño de dormir a siesta. Tiña todo aquí xa preparado. Pero non che falta detalle, as zapatillas, a bata... Eu son destes que para dormir a siesta durma de verdade, non? Logo hai xente que incluso apaga o móvil e non pon despertador ni nada, eso xa é demasiado, como vamos a explicar, porque xa é casi a ruleta da siesta, non? A ver cando desperto, e xa cando desperte miro o calendario, a ver que día é. Así que hoxe nos vas a falar, Héctor, de ter claves para ter un sono reparador, especialmente se falamos da siesta. Claro, un pouco da siesta e tamén do sono, porque ás veces non lle damos a importancia que ten realmente a ese sono, a ese descanso, pero que vai nos afectar non soamente no de decir reíme pola mañá e non descansei o suficiente, senón vai nos afectar tamén moito a saúde. Así que hai que dormir, hai que ter unha boa hixiene do sono e por eso trouxen aquí diferentes cousas para que todos na casa poidan dormir ben. Pois por partes. Empezamos, se queres, por esta mesa que temos aquí, con distintos alimentos, bexarándanos, plátanos, noces. Que significa? Pois mira, son alimentos ricos ou ben en triptófano ou ben en melatonina que nos van a axudar a dormir ben, porque moitas veces vemos que hai trouxen tamén un boteciño de pastillas, porque véndense moito pastillas con melatonina, sí. Que están moito como moi de moda, non? Que se venden en todos os sitios pastillas con melatonina. Funcionan? Ás veces venden nos supermercados, incluso porque realmente podes enmercarse en receta, e sí, realmente sí que funcionan, pero hai que tomalo cun xeito. O sea, realmente ao final a melatonina é unha hormona, entón estamos tomando esa hormona que sí nos pode axudar a dormir, pero ollo, non é para todo o mundo nin para tomar indiscriminadamente. Pode axudar, por exemplo, en persoas que traballan a turnos, que teñen ese descontrol porque traballan a turnos, hoxe mañá, pasado noite, incluso tamén para persoas que viaxan moito e que teñen ese jet lag, e lles pode axudar un pouquiño a ordenar ese sono, pero non é algo para tomar... Pode xerar adicción, Héctor? A parte boa que ten a melatonina é que non vai xerar esa adicción, ou seja, realmente non é como outras pastillas para dormir, que logo cando as queres deixar non consigues dormir. No caso da melatonina non vai facer ese efecto, sí que te vai axudar un poquinho a ordenar ese sono, pero non é algo que logo necesites todos os días tomala para poder dormir. Ajá, e logo sorpréndeme ver, por exemplo, aquí plátanos ou as noces, axudan a dormir ben? Claro, porque antes de recurrir ás pastillas, eu sempre recurro ao natural. Entón, sempre recomendo o natural. Para que imos mercar unhas pastillas, hai certas cousas que temos na casa e que incorporadas na cea vai nos axudar... Na cea? Claro, vai nos axudar a dormir ben. O ideal é sempre cenar máis ou menos unhas 2 horas antes de ir á cama para ter un bo sono, pero ademais temos cousas como, por exemplo, o maíz doce, por exemplo, se preparamos unha ensalada e lle botamos un puñado de maíz doce, estamos tomando melatonina, porque o maíz doce, ademais de vitaminas, minerais, etc., é moi rico en melatonina. Temos tamén o caso, por exemplo, dos pistachos, que os temos por aquí tamén. Un puñadiño de pistachos vai nos dar un bo suplemento de melatonina sen recurrir ás pastillas e de xeito natural. E a leite? Claro, porque deso falábase moito sempre, non? Un vasiño de leite quente que che vai axudar a dormir e tal. É certo, non é ningún mito, é certo, o leite é rico en triptófano e en melatonina. Entón, se tomamos ese vasiño de leite quente antes de ir dormir, pode axudar a ese sono reparador. Ajá, bueno, pois Héctor, xa sabemos que é o que podemos comer antes dese momento de botar a siesta ou de dormir, e como vexo que trouxeches aquí almofadas de todo, eu quero que me fales tamén da postura. Por exemplo, a hora de dormir a siesta, porque non se pode un por de calquera xeito, non? Claro, dentro dunhas horas haberá xente xa pensando na siesta, a ver cando chega a hora para poder dormila. Claro, primeiro temos que ter cuidado co tempo da siesta, porque se a prolongamos moito, se estamos realmente prolongando a moito, pois pode afectar o sono da noite. Entón, non podemos nunca quitarlle horas... Así que o tempo que ademais creo que nos trouxeches hasta unhas cifras para medilo o minuto, non? De canto debe ser. Sí que sería ideal que eso, que non superase a siesta esa media hora, máis ou menos, porque sí que vai nos afectar logo o sono. E tamén o que falabas das posturas, moi importante, porque sí que podemos dormir, o ideal sería dormir a siesta coa cabeceira un pouquiño incorporada. Se temos un sillón como este, incorporámoslo un pouco, e se non, se preferimos dormir na cama, pois poñemos un par de coxíns para estar un pouquiño máis elevados e non ter que non favorecer ese refluxo, esa acidez que se pode dar se non dormimos coa cabeceira elevada. Incluso tamén, ideal, dormir do lado esquerdo.
vámonos xirar e vamos tratar de dormir sobre o lado esquerdo, porque pola propia posición anatómica do noso estómago estamos dificultando, por así decirlo, o ter refluxo, o ter acidez. Entón, do lado esquerdo, e se pode ser coa cabeceira un pouquiño elevada, pois moito mellor. Claro, porque aí non pegamos directamente no estómago, non? Claro, deixamos aí para que non este apresionado o estómago e ao final suban eses ácidos cara a gorxa e temos aí pois, ese acidez. Ajá, o sea, que recapitulamos unha sesta dunha media hora, Sí. Reclinamos sempre o asento. A cabeceira un poquinho elevada. E que máis recomendacións podemos así contarlle a xente? Por exemplo, entendo que a luz natural é enemiga do sono, non? Claro, sí que é certo que esa luz natural, hai xente que di, eu se non teño un pouco de luz non dou dormido. Bueno, o ideal sería dormir sen luz, porque aínda que non nos deamos conta nós, sí que o noso cerebro está percibindo esa intensidade lumínica, e o percibir esa luz é moito máis difícil que durmamos. Sí que é certo que se estamos agotados, pois ao final podemos dormir igual, caemos igual, pero non imos descansar igual. As fases profundas do sono non se acadan igual. E é moi importante chegar a esas fases profundas do sono, porque durante o sono o corpo repárase. Claro, para que se reparador. Claro, o corpo repárase, por exemplo, pois un problema que temos muscular, un problema que temos tamén de algunha célula maligna que o noso corpo trata de acabar con ela, se temos, por exemplo, unha infección, para acabar con ela, durante a noite, é cando o corpo ponse a repararse, a autorrepararse. Se non dormimos o suficiente, pois non lle damos tempo. Héctor, que isto tamén escoitase moito. A calidade do sono empeora segundo vamos cumprindo anos? Sí, sí que é así, moitas veces é así, ocurre habitualmente que hai normalmente a partir dos 65 anos, cando chegamos a esa chamada terceira idade, pois a calidade do sono baixa. Realmente as necesidades do sono sí que necesitaríamos dormir iguales a 7, 8 horas. Sí, de feito, creo que podemos velo, Héctor, a ver se aquí non lo poñen os nosos compañeros, pero a ver clariño, dependendo a idade que teñamos, canto deberíamos dormir. Buah, como cambia, vai contándonos. Cambia moitísimo. De feito, vemos como nas fases de crecemento, que falábamos antes, o corpo durante a noite repárase. Durante a noite o noso corpo está traballando. Entón, vemos como durante as fases de crecemento necesitamos moitas horas de sono. Se por exemplo, a un rapaz de entre 6 e 13 anos, un rapaz de 7, 8, 9 anos, non lle estamos deixando dormir o suficiente, pois realmente podemos incluso chegar a retrasar ese crecemento ou ter algún problema. Entón, vemos como incluso na maduración cerebral tamén influe directamente, ou seja, que realmente canto máis pequenos somos, máis horas temos que dormir, estamos nesa fase de crecemento, e logo xa chegar á fase adulta, quedámonos aí entre esas 7, 9 horas, 7, 8 horas a partir dos 65 anos. Sí que é certo que a partir desa chamada terceira idade, a calidade do sono normalmente empeora, porque xa forma parte do propio proceso de envellecemento, que temos normalmente un sono máis lixeiro, un sono que se interrumpe con máis facilidade. Entón, por iso é tan importante tratar de chegar cansados á noite, non? Vamos a meter un pouquiño de exercicio físico para chegar realmente cansados e logo determinados hábitos de higiene do sono que nos poden axudar. Para, ademais, que esa calidade do sono sexa mellor e moito máis reparadora. Pois, Héctor, como sempre que apareces aquí neste plató, a xente comeza a chamar ao termómetro e temos xa pois alguén que che quere plantexar algunha dúbida, algunha consulta. Que tal? Moi boas tardes. Xa? Sí, máis ou menos. Hola, bons días. Bos días, quen chama? David. David, bueno, que lle queres preguntar a Héctor? Mira, que eu hai 2 días a semana que teñome que levantar sobre as 6 da mañá, máis ou menos. Sempre cando chega tarde, pois boto unha siesta de 1 hora, máis ou menos. Como que noto que acumulo de cansancio todo o tempo e non sei se sería mellor igual evitar esa siesta e esperar a noite directamente. Claro, chegar á noite directamente para estar un pouquiño máis cansado e logo poder dormir todo do tirón. A verdade é que sí que é certo que a siesta ten un efecto reparador moi interesante, non? Pero sempre e cando non superemos moito tempo. Decías que a siesta solía ser d'1 hora, realmente é bastante. O ideal sería esa siesta de media hora, que sí que che vai ayudar a coller un pouquiño máis de enerxía para o que queda de día, porque polo que vexo madrugas moito, entón realmente sí que che vai dar como ese plus de enerxía, esa media hora, sen perxudicar a parte do sono nocturno que é a principal, que é na que temos que insistir, é esa parte do sono nocturno na que non podemos quitarlle tempo, non lle podemos quitar horas. Entón, realmente, vamos a tratar de acortar un pouquiño esa siesta para que logo, durante a noite, descanses e durmas moito mellor. Vale. Dúbida resolta? Sí, moitas grazas. Pois moitas grazas por
por chamar ao termómetro. Bueno, pois Héctor, grazas por vir, hoxe tan equipado, a darnos estes tips tan interesantes para dormir Igual moito xa quedo mellor. aquí e vou durmindo que estou moi cómodo, Tío, que ti queiras, estás na túa casa. Grazas.